Estamos na Coruña, un grupo de afectados pola fibromialxia recolle sinaturas. Para que? Pois para a apertura dunha unidade de fibromialxia en Galicia. Javier Santos, que tal, como estamos? Moi boas tardes. Moi boas tardes, pois sí, estamos con dúas afectadas por esta síndrome, por esta enfermidade que non é moi coñecida e que a verdade é que provoca bastantes problemas para quen a sufre. É unha condición crónica pois que complexa, que ten síntomas acompañantes que moitas veces non se recoñecen como tal, que afecta a tecidos blandos do corpo, que pode producir rixidez, trastornos do sono, incremento das dores de cabeza, malestar abdominal. Pode producir tamén entumecemento, problemas de pel, síntomas no tórax. Pode haber tamén hipersensibilidade ou vertixes. Son moitos síntomas que parece ser que afectan, pero que moitas veces, como están un pouco agochados, as enfermas como están aquí Lucía e Ana, pois non se sinten moi recoñecidas polo seu tratamento. Moi boas tardes, Lucía. Boas tardes. Moi boas tardes, Ana. Boas tardes. Vos, cando tedes todos estes síntomas, que non serán todos, pero sí serán moitos os que vos afectan, como ides ao médico? Como lle decides que tedes unha cousa e outra e outra? Pois, de partida, hai que pensar que é unha enfermidade que tamén se lle coñece por ser a enfermidade de máis de 100 síntomas. Entón, a ti doeche o estómago, tes problemas de mobilidade das mans, dos pés. Realmente non sabes por onde empezar a ir ao médico, pero, bueno, o principal é que non durmes ben, porque o cansancio e a fatiga fai que non descanses, é como un bucle, e cando estás cansado polo día tampouco consigues ese sono. A min recórdame moito cando eres pequeno, queres dormir, pero non podes, e patalexas, pois o mesmo. Entonces, ten a súa parte física e a súa parte psicolóxica. Entonces, especialistas de todo tipo. Todo tipo. Ti, Ana, tamén tiveches que sufrilo así un pouco, non sei se foi doado chegar a diagnose. Non foi doado porque, claro, afecta a moitas partes. Entonces, dun principio, ti sentes dor nunha parte, por exemplo, nas lumbares, ou nun ombro, ou nun brazo, e ao principio pensas que é algo illado, pero despois vas vendo que tes fatiga continuamente, fanche análisis, os análisis están sempre ben. Quizá a parte da dor, porque a dor continua e témola todos os días, tamén é moi importante a fatiga, porque levantarte xa cansado. Entonces, claro, cando descartan unha anemia, descartan outro tipo de enfermidade como o hipotiroidismo ou hipertiroidismo, pois entonces xa empezas a mirar por outra parte. Pero en principio sempre te tratan por partes, digamos, non? Vas ao traumatólogo, miran as lumbares, miran as cervicales, pero despois daste conta que a dor é xeral. Entonces aí é cando xa empezas a pensar que hai algo máis, non é só unha parte do teu corpo que está mal, senón todo en general. É unha enfermidade de descartes, dicíades. Sí. No meu caso personal, claro, empezoume a doer moito o brazo dereito, a parte do que é o pectoral, e xa chegando un pouco ás cervicais, bueno, dende ese momento que empecé cos dores e ir a urxencias, todo era contractura, ata chegar a fibromialxia nun reumatólogo. No meu caso pasaron 2 anos. Hai xente que pasan 12. Por qué? Porque ti tens que facer un peregrinaxe médico tremendo. É unha carreira de fondo. Probas, sabemos que as listas de espera, tanto para médicos como para despois as probas, e os resultados non é corta. Entón, hai moitos casos que inda están sin diagnosticar, moitos que tardase tempo en dar ca clave. Eu estou pensando concretamente nunha persoa que nos este a escoitar e que cree que pode ter cousas relacionadas, pero non quere, o mellor, darse de conta de que pode ser isto. Que ten que facer? A ver, tes que ver que son varias cousas xuntas, vale? Neste caso, súmase que tes dor en zonas onde non deberías ter, por exemplo. Eu empecei a notar porque calquer persoa que me agarraba un brazo ou me apretaba moi pouco, eu tiña unha dor moi exagerada, non sabes? Entonces, cando ves que non é algo normal, porque non é que te provoque un golpe, que teñas unha caída, que te provoque algo, senón que o teu corpo che doi todo o tempo e non sabes por qué. Súmase o que decía antes Lucía, non durmes porque durmes mal, porque o teu corpo está incómodo, tes outro dos síntomas é o síndrome de pernas inquietas, entonces estás continuamente en movimento. O primeiro que te tratan é polo sono, porque non durmes ben. Entón, eso suma que por eso estás cansada, entón tratan de que durmas ben. Digamos que é un cúmulo de cousas. Cando é unha dor xeneralizada,
o que decíamos, que dure máis dun tempo determinado, non porque me levei un golpe, senón que o meu corpo me doe sin motivo, eso xa é unha señal de alarma. E sobre todo porque, como decías ti tamén, Lucía, antes, o tema da fatiga, do cansancio, é unha cousa que afecta o día a día. Sí, na maioría dos casos acabas cañendo pola rúa, en canto ves unha mínima pendiente, xa buscas un banco para sentarte porque non podes máis. É como se realmente estiveras correndo media hora, 40 minutos, pois a sensación é a mesma. A hora de levantarte, o mesmo, porque xa te levantas canso. Subir escaleiras, o mesmo. Un tramo de 2, 3 escaleiras ainda as levas, pero cando xa son, por exemplo, subir a primeira planta no chuac, sin ir máis leixos, xa non, colles o ascensor e a xente mira raro porque di, tan xoven o ascensor, vai a cara, non? Pero é que realmente non podes, porque cando chegas arriba tes as pernas dormidas, os brazos dormidos, perdes forza nas pernas e nos brazos, fallanos moito o pulso, a concentración, é algo que moitos médicos o achacan a medicación que levamos en riba, pero é a propia enfermidade a que limita a concentración e a memoria. E logo, como tedes o entorno, a contorna en sí que vos rodea, porque hai moita xente que di que non entende pois a familiares ou amigos que sofren esta enfermidade e que din que están cansos, pero que non os comprenden en sí o suficiente. Non é fácil de entender. A ver, e sobre todo a xente cando non vive unha situación non a entende. Podenche decir que sí, que o comprenden, pero é difícil explicar que te levantas canso. É difícil explicar que calquer esforzo, pois ir facer unha compra, que para calquer persoa é algo normal, para ti é un exercicio, o sea, un exercicio de forza. Entón é difícil, tes que cancelar moitos planes, de que feito case non faz planes, porque nunca sabes como vas a estar ese mismo día. Entonces é moi difícil de explicar. Eu ás veces digo, pois pensa que levas un golpe nun pé e que che doe. Bueno, pois eso amplía o todo o corpo. É dicir, e iso todos os días as 24 horas. Entón, así faste unha idea da dor que temos dentro todo o día, todo o tempo. Para facelo visible, que fixestes? Unha asociación que así intenta darlle máis visibilidade a esta enfermidade. Sí, estamos en fase de facer a asociación porque en primeiro lugar fixemos un grupo, somos bastantes xa para facer visible este tipo de doenzas. Bueno, consideramos que Galiza merece unha unidade multidisciplinar que trate de forma conxunta con especialistas a todos os pacientes para non ter que estar indo a un centro de saúde ao psiquiatra, a outro o digestivo, a outro o reumatólogo, telo todo xunto e que tamén o seguimento sea máis doado. Entón, desde Fibrovisibles o que fixemos foi unha recollida de firmas a través da plataforma Change.org, que pon fibromialgia Coruña. Falamos co conselleiro de Sanidade, co anterior, con Comesaña e co actual. Bueno, está dentro do programa electoral da Xunta e, bueno, consideramos que é algo que sí que se debe de facer. Nos puxémonos o límite mental de 5.000 firmas, faltan nos escasas 500 e pico firmas para chegar a ese obxectivo. Parécenos un logro bastante importante, que a xente se implique e firme. E, bueno, é algo bastante doado, non pide moitos datos. É unha plataforma gratuita que, bueno, por desgracia pola Dana, conocémola todos. É importante eso, que se firme para dar un pouco máis de empuxe a que a fagan. Comentáronnos que eso, que o máis seguro que na segunda metade da legislatura si estivera en funcionamento. Pedímolo en Coruña porque o Choac está en reformas, entonces hai que aproveitar algún metro cuadrado e bueno, senón, si sale en Vigo, Santiago, pois estaremos igual de contentas porque é algo que se necesita, porque é a comunidade autónoma, según o INE, que ten máis porcentaxe de casos. Sí, porque en España hai un 4,2% de persoas que sofren a fibromialgia, a maioría son mulleres, porque creo que afecta principalmente a elas. En canto a peregrinaxe que fixestes vos polos médicos, como foi? Cantas especialidades tivestes que ver? Pois no meu caso, por exemplo, empecé na de cabecera, que despois me derivou, bueno, fíxome moitas analíticas, e despois eu, pola miña parte, fun a un reumatólogo. De primeiras me dixeron que non, que estaba moi contracturada.
Entón pasa o tempo, sigue pasando o tempo, veo o COVID polo medio, despois xa casi era que era un pouco do motivo do COVID, pero a parte da dor e da fatiga que comentábamos, algo que é importante que deixo Lucía, sobre todo a falta de concentración. Donde máis o notas é que ti eres a mesma persona que fai medio ano e de repente empezas a olvidar as cousas. Pero non é que me olvide de non me acordei de comprar isto, non é que ás veces tes unhas lagunas que non sabes nin onde estás, nin como chegaches a ese sitio. Entón, achacan a medicación, pero eu penso que é tamén cousa da enfermidade, porque coinciden todas e non todas tomamos a mesma medicación. De feito, o problema que temos é eso, que claro, te tratan por un lado o psiquiatra, por outro lado o reumatólogo. Entón, acumulas unha cantidad de medicación, o mellor tomas 7 ou 8 pastillas. Se fose todo unido, nesta unidade multidisciplinar, pois queras que non xa combinaban a medicación para que só tomases menos e tiveses máis axuda. Pois lembramos esa páxina onde poden firmar para esta solicitude. Sí, change.org/fibromialgia Coruña. Se non en Google poñendo change.org fibromialgia Coruña sale. Bueno, tamén nos poden seguir a través das redes en Fibrovisibles, todas as redes sociais teñen o mesmo nome, @fibrovisibles. Tamén teñen ali o QR ou o enlace. Pois aí queda. Aí queda, E ojalá se consiga esa necesaria unidade de fibromialgia en Galicia que están reclamando Lucía, Ana e tantas outras. Un pico enorme, a cuidarse. Moitísimas grazas tamén a ti, Javier Santos, Coruña. Un saúdo. Gracias. Un saúdo. Un saúdo.